A Policía Local de Rianxo identificou un condutor conducindo co permiso retirado e falando polo teléfono móvil. As diligencias foron remitidas ao xulgado. Esta mañá a Policía Local de Rianxo instruíu diligencias remitidas ao xulgado por un delito contra a seguridade do tráfico, nas que figura como denunciado un veciño da localidade por conducir un vehículo tendo o permiso de condución retirado por orde xudicial. O home foi observado durante varios días por axentes do servizo conducindo en 2 ocasións o vehículo, non podendo ser detido, xa que ao detectar a presenza policial realizaba manobras evasivas para eludir ser parado. Os feitos que deron orixe ás actuacións veñen derivados de ser observado e identificado facendo uso do teléfono móvil mentres conducía, cando os policías de servizo se atopaban nun dispositivo de tráfico, polo que cando se denunciou administrativamente por esta infracción detectouse a incidencia nas bases da DST. Esta persoa se ativo anteriormente a esta outra retirada do permiso de condución por orde xudicial. Tamén foi denunciado con anterioridade vía administrativa e vía penal en varias ocasións por conducir influenciado por bebidas alcohólicas, constándolle 4 detencións anteriores e 2 investigacións por diversos ilícitos penais.